últimos días deronse varias cousas na empresa. Temos que facer aí unha pequena revisión. Cal é o teu nome? Ramona Iglesias Bouzón. De que buscabas? De todo menos fábricas. Vale, un momentiño. Esta zona blanca que ves aquí, aquí non entra o aire. Xa o vexo, xa o vexo. Velo, pero non estás facendo nada para remediar. Que estás segura que non queres volver? Eu esa casa co tipo ese non volvo. É tipo... Ti ocúpate de teu, sí? Pero xa te xa subindo! ¡Lajo! Que pares, Andrés! Que este volvamos a cobrar o que cobramos a Iso. Hai tantos millares aí fora esperando para vir aquí a ti. Muller fartura. Que lles dean polo cu, que eu xa conseguín chollo. Elo? Pois polo guapa que son, ou que pensas? E despois xa viron a estatura e o corpazo que teño, quedaron alucinados. Eu quero ser como a tira maior. Como a terra nosa e a terra como a tie. Papá, esta é Ramona. Se queres, podo empezar a vir a casa a partir de mañá. Xa estamos.